Este primeiro poema é de todos os que levo escritos, porque levo escrito máis do que eu podo pensar, un homenaje a todas esas mulleres dos mariñeiros. Nós pasamos as canutas no mar, pero vos en terra aínda é peor, porque non tedes a quen preguntarlle cando hai que tomar unha solución a un problema e hai que botarse de peito. Cando a cousa se torce e nós estamos en medio de esa inmensidade, aí estades vos, pa que na casa non se nota a nosa ausencia. Chámase a muller do mariñeiro. A muller do mariñeiro é máis forte co ferro, é máis fráxil co cristal. Ela loita cos demos, sen o marido no fogar, cría os fillos sen ninguén en quen se apoiar. A muller do mariñeiro sabe o que é o amar de alguén que está moi lonxe do seu querido fogar. Ela, que nas noites de lúa para as estrelas está a ollar e sinte no vento a voz do home na alta mar. A muller do mariñeiro, ela sí sabe loitar, porque de peito se bota a formar un fogar, sen o pilar do seu home, que nas ondas está a bailar. Vai.